Sí, dende logo que sí, está de a ver en directo nas súas pantallas o millo. É a gran preocupación que hai agora pois aquí no campo galego. Unha tormenta perfecta, falta de precipitacións, altas temperaturas e a climatoloxía perfecta para que entren as pragas. O verme soldado que está a deixar as leiras como estades a ver. Estamos nunha leira de 6 hectáreas e aquí non quedou case nin rastro de millo. Houbo que resembrala, por iso viñamos aquí. Onda Marcos, moi bo día, Marcos. Cal é a situación que temos agora? Porque a imaxe é desoladora. Repítesme. A imaxe que temos agora do campo galego é desoladora. É desoladora, con as perdas moi grandes no sector. De canto podemos estar a falar? Estamos falando, non sabemos fijo porque non sabemos o que vai facer o millo, pero un 30 ou un 40%, cando se coseche. Un 30 ou un 40%, connosco xa está por aquí Ángel, o que vos preocupa agora a situación do verme soldado que está a deixar nas vosas leiras, non? Sí, mas agora co clima como está, a sequía, a ver se viñeron un pouco de chuvia, senón non vai recuperar ben o millo. Claro, porque fíxense vostedes, o millo, para que se faga unha idea na casa, Marcos, a estas alturas do ano tiñame que estar a min a dar pola cintura, aproximadamente, non? Esta finca, ahora mismo, nas fechas que foi sembrada, tiña que estar ahora mismo pola rodilla ou un pouquiño arriba da rodilla. E miren agora, pois como está, estamos a ver aquí, o pouquiño millo que queda está completamente comesto. Aquí, aínda que veña choiva, isto non se vai a dar recuperado, Marcos. Isto non se vai a dar recuperado porque mira as larvas que teñen, isto se van a reproducir outra vez, non o 100%, pero un 10% se vai a reproducir outra vez. Cantos anos levas ti sembrando millo? Nos vamos 30 anos sembrando e cousa como esta nunca vimos. Os resultados estes podían ser algo afectados no mes de agosto, finales, se vía cando se cosechaba, pero afectando moi pouquiño, non estas barbaridades. Afectando moi pouquiño, porque nesta época do ano o millo xa tiña que estar grande, tiña que estar forte, e se chega. O verme soldado, pois non lle fai o dano que fixo este ano que chegou 3 meses antes cando a planta ainda era moi delgadilla, non, Ángel? Sí, efectivamente. A planta está moi débil e o bicho come moi máis facilmente que unha planta con máis velleira. Claro, con máis tamaño, con máis grosor, agora resembrachedes, pero aquí xa non vai a dar espiga. A ver, como ven o tempo, se ven chuvia, algo de espiga vai dar, pero non vai dar o que tiña que dar. O que se vai aproveitar sobre todo é a planta. Sí, a planta tamén, pero... Claro, ahora estamos como nunha segunda fase. O verme casi está controlado, o problema que nos dá agora son esas larvas que estábamos a ver fai uns minutiños e non se poden ver aquí en directo nesta planta, que estas larvas, claro, van a volver a traer novos vermes soldados. Sí, van a traer máis, o problema é cando volvan, o millo vai estar máis grande e non se vai poder entrar ás fincas. Se non hai millo? Se non hai millo, ao final os costos van ser máis superiores para o ganadeiro. Vai ter que comprar produtos fora de Galicia e ao final é todo perda. O resultado é moi diferente. Falamos dunhas perdas que estamos a ter aquí en conta. Cantas hectáreas tuveron que resembrarse xa? máis ou menos prácticamente todo o mundo sobre un 5, un 10%, un 15%, o ataque máis grande, máis pequeno, se o millo era un pouquiño máis grande daba tempo a tratar, se era máis pequeno xa non daba tempo a tratalo porque comía moito máis rápido. Claro, mira, e agora, se viñeran choivas, a situación melloraría aquí no campo galego? A chuvia, claro, que o 80% que quedou, que está tocado, que a folla está tocada, a ver se recupera, que non sei se recuperará o 80% da cosecha. Que necesitamos agora para que cosecha que quedou de recuperado? Agua, non é de julio e agosto que veña algo de agua, senón ímonos ver moi difícil a campaña, con as perdas moi grandes. De unha produción, de ter unha produción a un 45%, baixalas a un 27, a un 28 de toneladas por hectárea. Que son as cifras que a verdade é que nos deixan completamente asombrados, non? Porque, compañeiros, vamos a esperar aquí como auga de maio que veña esa climatoloxía da que nos avanzaba Meteo Galicia. Moitas grazas por atendernos.